Dentro de estas de esta temática elixida para este ano, estas ideas furtadas, ímonos a deter en esta mesa redonda, en esta palestra, en casos concretos de opcións políticas e ideolóxicas que foron demonizadas, por dicilo de alguna maneira, durante as 4 décadas desta dictadura atroz que impuxo un pensamento único. Moitas desas ideas silenciadas, denostadas durante ese negro período, chegaron aos nosos días deturpadas por ese relato imposto, ideas que, ademais, a día de hoxe, aínda lles custa cambiar esa imaxe que se deu delas durante esos case medio século de dictadura. Evidentemente, cando falamos de represión franquista, o primeiro que se nos ven á cabeza son sempre esas persoas que no noso país foron asasinadas, represaliadas vilmente, pero as víctimas, e diso vamos a falar nesta mesa, tamén non só foron as persoas, tamén foron as ideas que defendían esas persoas, non? Que se exerceu probablemente coa mesma man de ferro que contra as persoas, contra esas ideas que non encaixaban na visión que os verdugos tiñan para o que eles crían que debería ser a sociedade. O anarquismo, a masonería, os nacionalismos ou a propia idea da república foron algunhas destas ideas que foron silenciadas ou enterradas ou cando menos que foron condenadas á clandestinidade. Esta xente que exerceu estas, ou que mantivo a defensa destas ideas, tivo que facelo moitas veces pois dende a clandestinidade, pero sempre sin descanso. Pero nesta palestra queremos ir un paso máis aló de falar simplemente de que ideas foron as silenciadas, sino que pasou cando chegou a democracia. É dicir, foi de verdade plural esa democracia? Estas ideas puideronse desenvolver como con total liberdade ou non? Disso vamos a falar coa xente que me acompaña esta tarde aquí. Vouvos a presentar. A miña esquerda está José Vázquez Fouz, que entre outras responsabilidades políticas foi deputado socialista no Congreso tras as eleccións democráticas do 79, participou na comisión que elaborou o Estatuto de Galicia e, ademais, hoxe está aquí como representante dunha desas ideas silenciadas, a masonería. José, boas tardes. Moi boas tardes. O seu carón está Pilar Allegue, unha muller cunha implicación política absoluta xa dende a súa etapa como estudante en Madrid. Foi, entre outras cousas, responsable da creación no ano 75 da Asamblea Nacional Popular Galega, concelleira aquí na cidade de Pontevedra, ademais nunha época no que, logo falaremos seguramente deso, non era moi habitual que as mulleres vos deixaran entrar en política, non, Pilar? Bueno, boas tardes. Bueno, boa tarde. E, por último, o máis afastado de mí físicamente, Alberto de Esteban, un dos impulsores en Galicia da organización do sindicato CNT, recuperado tras a dictadura franquista, e, como él mesmo asegura, un anarquista de aspiración, unha ideoloxía na que se iniciou sendo ben novo. Alberto, grazas tamén por estar con nos. Obrigado. Imos a comenzar a coñecer estas tres ideas, estas tres historias, polo home que teño a miña esquerda, José, que, alén da súa faceta como político, como decía, hoxe está aquí para falar da masonería. Unha loxa moi denostada polo franquismo e que aínda arrastra, hoxe, comentábamos antes, unha especie de lenda negra, en España, polo menos, parece que en outros países non tanto, non? Pero en España sí, non, José? Bastante. Únicamente temos moi recente o feito do presidente do goberno, do reconocimento que fixo a través de todas as institucións que sufriron durante a dictadura, entre eles a masonería, como motivo da Lei de Memoria Histórica, na cual fai ese reconocimiento da honorabilidade da masonería, que xa se fixo tamén no Parlamento Galego, que de iso falaremos. Bueno, creo que querías empezar a túa intervención un pouco con esas palabras, ¿no? Bueno, vamos a ver. Como ustedes ven, e non é por dar o cante, venme vestido da maneira de como os masóns entramos no templo, na loxa, a facer os nosos traballos. Traxe negro, corbata negra, camisa blanca, calcetins negros e zapatos negros. Así é como nos chaman a nós os fillos da viuda. Señora diputada da Memoria Histórica, señoras e señores, membros tamén do Arquivo Histórico, que permiten algo que eu nunca puiden supoñer, que neste tempo que por décadas foi da dereita, hoxe topaban aí tocando os brazos pensando se era posible ver este cartel, se era posible falar
do que vimos a falar. Increíble. Pero bueno, tuvieron que pasar décadas, estamos donde estamos, e ojalá podamos seguir así. Comenzamos os nosos traballos, e así vou a facer ahora as seguintes frases. Que a sabiduría presida o noso traballo, que a forza o sostenga, que a belleza o adorne. Ahora eu quixera mostrar un vídeo e falar a través das imaxes do vídeo do que a masonería representa hoxe no mundo e de como está hoxe representada en España, cas facilidades e dificultades cas que nos desenvolveremos. Eu veixo aquí, pero bueno, aí non se ve tanto, estamos contemplando a clausura do tercer centenario do nacimento da Franmasonería Universal no ano 1717 en Londres, donde 4 loxas de Londres fundaron o que é a Franmasonería Universal. Está feita no Albert Hall de Londres, presidida polo gran maestre da Gran Logia Unida de Inglaterra, que é o Duque de Kent, que foi quen sustituiu ao Duque de Edimburgo ao seu pasamento, acompañando a reina que tamén finou non hai moito tempo. A familia real inglesa estuvo sempre vinculada á Franmasonería Universal. Varios dos reixes que estuveron neste siglo, no siglo pasado e no siglo anterior, foron grandes mestres da Franmasonería de Inglaterra, que no fondo a que dá a legitimidade a moitas das loxas que están repartidas por todo o orbe, por todo o universo da nosa Terra. Aí vese claramente, non se ve claramente, non se ve nada, pero bueno, se vemos esas imágenes, calquera de vosedes tenga curiosidade de acudir a internet e ver a clausura do tercer centenario, verá o poder, a influencia que ten a masonería en países como Estados Unidos, como Inglaterra, como Francia, como Alemania, e donde nos inda, que de eso falaremos tamén, temos esa lenda negra que está sobre nós como unha especie de lousa, de pedra ou de ferro, cada un escolla o material que máis lle guste, pero que somos incapaces. En parte, porque seguimos todavía a cuestión da confabulación judeo-masónica que tanto dano nos fixo durante tantos anos, e que eso penetrou máis alá de onde debía, e que temos que tamén recoller a nosa responsabilidade no senso de non facer unha apertura á sociedade e non estar como pensan moita xente, que non somos xente poderosa, xente que fai dos secretos ao seu mundo e de cousas extrañas e raras que van, e aí hai escritos feitos, por exemplo, por León XIII na Iglesia, pois pouco menos que mata niños ou come niños ou fórmulas satánicas de calquer maneira. Todo o contrario. A masonería é fundamentalmente unha asociación libre de homes, mulleres, libres, os cuales solo dependen da conciencia, dedícanse a poñer en práctica un ideal de paz, amor e fraternidade. Ten como objetivo o perfeccionamiento moral da humanidade como medio a propagación da verdadeira filantropía, o empleo de costumbres e formas simbólicas. Nos recollemos a tradición da masonería operativa, daqueles grandes constructores, especialmente na Edad Media, especialmente nun estilo neogótico, e a partir das súas confrerías que facíanse entonces, nos tomamos esas reglas e simbólicamente usamos esas ferramentas, o compás, a escuadra, o nivel, e de iso facemos nos os nosos traballos. Por que son membro? Que razóns hai para que eu entrei na masonería? Fundamentalmente, como lhe decía outro día tamén os meus irmáns, a dialéctica do eros e do tánatos, a forma de vivir e o tánatos, como asimilar, como comprender como é o fenómeno da transición da morte. Aceptala. Tiña tamén unha curiosidade por conocer a institución máis vituperada polo franquismo e a que máis sufriu. E a miña tarea dentro sempre foi
basada en tres aspectos. A sed de conocimiento, aprender o respeto, practicar a tolerancia. Hay masonas ilustres, empezo por las mujeres, porque siempre fueron las grandes olvidadas en el seno de la framasonería universal, pero en España tenemos tres ejemplos, a mi modo de ver, muy singulares y poco conocidos. No, primero, eu citaría a Clara Campoamor, a gran sufragista e a que conseguiu o voto femenino na súa loita para a democracia española. Logo, falaría de Emilio Pardo Bazán, que eso xa é menos conocido, así como dela conócese as historias que poido ter pois, con ese escritor ganario Benito Pérez Caldós, e por aí podemos saber moitas cousas, si se desconoce en xeral a súa pertenencia á masonería. Finalmente, falaría de Matilde Fernández, que foi ministra con o goberno de Felipe González, ministra de Asuntos Sociales. Masones ilustres na ciencia, na medicina, na arte, na cultura, na política, na milicia. Cajal, Sorolla, Blasco Ibáñez, Diego Martínez Barrio, Casaros Quiroga, Azaña, Negrín. Estos cuatro últimos foron ou presidentes do goberno ou presidentes da República. Na República, a masonería tiña unha presencia moi importante no Congreso dos Diputados, ao cual temos aquí un dos representantes neste momento de maior protagonismo e que representa tamén unha memoria histórica desto que falamos, que tamén sufriu. Militares, eu falaría exclusivamente de tres, e os tres son os mesmos. Franco, como aspirante, fillo e irmán de masón. Ramón Franco e Nicolás Franco. Ramón Franco, o irmán militar da milicia aérea e con hazañas que foron e pasaron na historia. E o cual o propio Franco lle tiña, eso é a verdade, está demostrado, envidia. Porque Franco, todos habedes conocido, polo menos polo moito pelo blanco que coincide con meu, como Franco era físicamente. Ramón era un home que se desenvolvía francamente na sociedade, que tiña prestigio, que tiña e o outro pois estaba moi acomplexado. E dai nace parte dese odio que tiña a masonería e tamén do seu pai, Nicolás Franco, que según parece na historia, pois non trataba debidamente a súa muller, ou sobre todo era moi ou se chamaríase poliamoroso ou algo así, que ustedes creo que me poden entender moi ben, o cual Franco, que a súa mentalidade non tiña tampouco. E deses dous vectores nace tamén o deseo primeiro de entrar na masonería. Na entonces me parece que era a loxa de Larache, unha loxa militar na cual que había varias entonces no protectorado de Marruecos e por dúas veces lle foi negado a entrada. Pois aí é o comienzo da nosa lenda negra. En primeiro lugar, cando el chega á Jefatura do Estado, por ese procedimento tan extraño que a Junta de Defensa Nacional que presidía un masón por a morte de Sanjurjo, que era o general Cabanelas, pois decidiuse nombrarlo generalísimo dos tres ejércitos, jefe do goberno provisional durante a República. Cando a Junta de Defensa Nacional tomou esa decisión, o general Cabanelas dixo: vos non conocedes a Paquito, non conocedes a Franco, eu o tuve en as miñas órdenes e non sabedes o que vai ser. Vos lle entregades a España e el collerá a España e xa non a soltará hasta o día da morte. Palabras proféticas que inmediatamente, como ustedes saben, foron despois absolutamente cumplidas. Veo a lei de represión de masonerismo, do comunismo, dos homosexuales e de todo canto aquel home odiaba, que foi do 1 de marzo de 1940. Miles de muertos, encarcelados, privados dos seus bens, sobre uns 25.000 represaliados, que se di moi pronto, dos cuales 4.000 foron documentalmente demostrado fusilados ou asesinados. Calquer caso dá igual. Cando na membresía de entonces, casi como ahora, prácticamente había entre 3 ou 4.000 masóns. O sea que se utilizaba a masonería como pretexto, utilizábase a masonería como medio para poder quitar
de en medio a quen lles estorbaba ou para apoderarse dos seus bens ou para coller os seus fillos ou andar ca súa muller. E sigue a longa noite de pedra da que falaba noso Celso Emilio Ferreiro. E ora paso ao tempo político da morte de Franco dos anos 75 e 77. A dialéctica entre reforma e ruptura, do que tamén creo que se falou aquí na cuestión do relato, en cuya parte non estou moi de acordo, eso ao mellor hai uns minutos tamén hubiera sido moi oportuno. A Constitución do 78 e a masonería actual que consagraba a Constitución a libertad de asociación. E, curiosamente, o Gran Oriente Español presenta ante o Ministerio do Interior, mandando entonces Martín Villa, a legalización da masonería. E non acepta. Entonces a masonería tuvo que ir primeiro á Audiencia Nacional, segundo, incluso hasta o Tribunal Supremo, que foi quen realmente legalizou a masonería, a xusticia de entonces. O cual quere decir que nós nacemos como un parto distócico, que dirían os médicos, é dicir, como un parto absolutamente irregular, cando con todo dereito tiñamos como asociación o mismo que as demais a estar presente na vida española. Hoxe hai varias obediencias, hai de homes, de mulleres, mixtas, e eu conocín a cinco grandes maestrías e tuven distintos traballos ou oficios dentro dela. Hoxe ha evolucionado. E hai unha gran experiencia de apertura e de colocar a masonería no lugar que históricamente lle debe pertenecer. Hai que abrirse, os masóns temos esa idea hoxe, de que hai que abrirse a sociedade. Hoxe hai un reconocimiento da honorabilidade da masonería que se fixo por parlamentos regionales, por corporacións locales. En Galicia, o Parlamento galego aprobou por unanimidade unha resolución dos cabos dos grupos parlamentarios daquela legislatura. O PP, o Bloque, as Mareas e o Partido Socialista dos Socialistas de Galicia, PSOE. Foi por unanimidade e un dos poucos acordos nos cuales as grandes aquelas forzas políticas puxéronse de acordo. E iso foi gracias tamén a unha diputada que entonces era viceportavoz do Partido Socialista no Parlamento Galego, aquí hoxe presente, e cuya memoria os masóns temos guardado no noso corazón. Patricia. Ni antes, ni despois, ten ou tuvo relación ca masonería, pero conseguiuno. E todo este proceso durante a transición e durante estes 40 anos, algo máis de 40 anos celebramos a victoria socialista, pero lóxicamente hai dúas legislaturas, a constitucional e a primeira na que fun diputado, pois que levamos de unha democracia. E isto culmina ca entrega do diploma ao gran comendador do Consello Supremo do grado 33 e último para España por parte do presidente do goberno, Pedro Sánchez, en reparación a todos estes procesos dos que falei. Pero o reconocimento non chega. Nos pensamos que ainda hai outro objetivo a conseguir, que é a reparación. O pasado 31 de outubro celebrouse o Día do Recordo e do Homenaxe a todas as víctimas do golpe militar, da guerra e da dictadura. En dito acto, recibín de mans do presidente do goberno de España, o excelentísimo señor Pedro Sánchez, un diploma en o que pode lerse. O goberno de España expide en favor de Jesús Soriano Carrillo o presente documento en representación do Supremo Consello do grado 33 da masonería en España e en memoria e reparación pola persecución e violencia padecida por razóns políticas, ideolóxicas ou de conciencia durante a Guerra de España, a dictadura e o seu reconocimiento a súa condición de víctima, según establece a Lei 20.2022, que é a Lei de Memoria Histórica, do 19 de outubro, de Memoria Democrática, que declara, ademais, a ilegalidade e legitimidade dos tribunales, xurados
de calesquera outros órganos penales ou administrativos que se hubieran constituído para impoñer condenas ou sancións de carácter personal, así como a nulidad de tales sentencias e resolucións que dictaron. A Lei de Memoria Histórica restablece sin género de duda a honorabilidade da masonería e dos masóns. Su amplitud de muras e su generosidade, hai que decirlo tamén, a súa valentía, ao enfrentarse ás fuerzas máis reaccionarias de nuestra querida España, fai que o Supremo Consello teña no Goberno de España e co seu presidente unha impagable deuda de gratitud. Honor e gloria a todos aqueles masóns, fora cal fose a súa obediencia, que foron pasados polas armas, encarcelados, privados dos seus bens e enviados ao exilio polo simple feito de manter a fidelidade aos principios de libertad, igualdad e fraternidade. Duas preguntas neste ciclo de memoria histórica importantes. Casi era polo que debía de haber empezado e con isto remato e termino. Hai libertad en España? Rotundamente, sí. Hai democracia plena? Sí, pero con algunha sombra. Vou me referir á Lei de Amnistía do 15 de outubro de 1977, moi importante e demandada e reivindicada pola posición antifranquista, que ao final só tuvo como resultado ser o perfecto blindaxe para a dereita franquista e os seus herdeiros. Da ONU e de varias ONGs pediuse a súa derogación para non deixar impunes os crímenes e injusticias da dictadura franquista. Finalmente, nombreime en novembro de 2021 unha enmienda conxunta do PSOE e demais de Podemos que pretendía superar os efectos indeseados da Lei de Amnistía. Ao final non logrou máis que unha polémica máis entre os dous partidos hoxe coaligados no Goberno de España. Argumento esencial de Podemos, non me importa, sendo socialista e con máis de 46 anos de militancia, decir que era a imprescriptibilidade dos crímenes de humanidade e, ahora mismo, vamos a cerrar este traballo tamén cas palabras rituales que empleamos nos nosos talleres. Que a paz reine entre todos os hombres, que o amor, perdón, que a paz reine sobre a terra, que o amor reine entre os hombres, que a alegría reine nos corazones. Señoras, señores, he dicho. Perdón por si me extendí un pouco de máis. Non te preocupes, José, seguiremos falando deste tema. Vou a lle paso agora a Pilar Allegue, como decía, unha muller nacionalista de esquerdas cun grande compromiso feminista. O seu, como dos seus compañeros, evidentemente non foi un camiño fácil na política, como ela mesma nos vai a contar, e ademais está convencido, como moitos outros, que de que o proceso constituinte deste país, tras a morte do dictador, non achegou todo o que necesitaba o país, non, Pilar? Bueno, é que vou me levantar, porque son tan pequena tamén que necesito ver a cara. E de tantos amigos, de tantas conocidas e de tanta xente que pasamos o mesmo, non? Por tanto, moitas grazas pola vosa presenza, moitas grazas, polo tanto, tamén o convite para participar nestas xornadas as tres mulleres a quen debemos a organización deste encontro. A María Ortega, diputada da Memoria Histórica da Deputación, a Montse Fajardo, a gran referente na investigación e ademais divulgadora da Memoria Histórica na Galiza, e a Carmela Silva, presidente da Deputación, quen alenta, promove e apoia moitas das actividades da recuperación da memoria histórica. A elas moitas gracias, obrigada polo convite. E quero lles adicar ademais as palabras que os primeiros defensores das mulleres no século XVIII, galegos tamén, a Fray Benito Xerónimo Feixó,
e a Martín Sarmiento. Feixóo no tomo sexto do Teatro Crítico Universal entre moitas cousas e a visibilidade das mulleres da que fai gala, afirma que en ningún asunto encontranse máis erros que en asunto de mulleres, nin cegara de vontade, nin ceguera de vontade. Pero Sarmiento, no único texto que vai a publicar, e en defensa precisamente de Feixóo, porque caían sobre él todos os reaccionarios, Mañer, toda, desgraciadamente, gran parte dos teóricos valencianos, afirma ademais, non son os homes, senón as mulleres, as que reconquistarán a súa liberación. Bueno, sobran, polo tanto, as aclaracións. E hai outra aclaración que teño moito interés en facer tamén, e é que, e con moito respeto, gracias pola presentación, con moito respeto, e é que o nacionalismo galego só é de esquerdas. Non hai nacionalismo de dereitas, nin de medias tintas. E por iso vou a ler un texto moi pequeno de Castelao, pero que ca súa lucidez nos vai a facer comprender algunhas cousas. Cando en 1948, no exilio arxentino, en Bos Aires, donde está el Manu, en Bos Aires e desde o centro galego, escribe o día 25 de xullo un pequeno texto que se titula Alba de Gloria. É un documento excepcional, de unha belleza literaria extraordinaria, pero ademais é que di moitas cousas en moi pocas palabras. Despois de facer todo o relato do que el chama Santa Compaña de Inmortais, hai un pouquiño máis adiante un texto que di: vemos xurdir do humos da terra nai, saturara de cinzas humans, unha multedume infinda de luciñas, que son os seres innominados que ninguén recorda xa, e que xuntos compoñen o sustrato insobornável da nosa patria. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos, os costumes, o feito diferencial de Galiza. Elas custodian no seo da terra os legados múltiples da tradición, os xermes incorruptibles da nosa futura historia e das fontes ensebres do noso xeño. Esas luciñas son o pobo galego, que nunca nos traicionou, e que a súa enerxía colectiva e a esperanza celta son os que representan o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Ben, despois deste texto de Castelao, que é emocionante ademais, decir que, vamos a ver, eu persoalmente, desde os meus estudos en Madrid, porque non podíamos estudar aquí filosofía, non había, xa formei parte do nacionalismo galego, que en aqueles anos se consideraba continuador da tradición dos nacionalistas e dos patriotas galegos históricos, e até a día de hoxe a miña vida estuvo sempre vinculada ao Movimento Nacional Popular Galego. Funda o PGA e portavoz nacional da Asamblea Nacional Popular Galega e primeira concelleira democrática polo Bloque Nacional Popular Galego no Concello de Pontevedra nas primeiras eleccións do 79. Por tanto, falar de ideas furtadas é falar efectivamente dun tema importantísimo. Para o nacionalismo galego, a primeira gran idea furtada é a dun proceso constituinte democrático e real. Porque non pode haber en un sistema opresor un réxime democrático. E, claro, podemos preguntarnos que é a democracia. E eu podo acudir a un dos teóricos liberal-socialista, por tanto, non de desconfiar, pero un home que tuvo unha gran capacidad de análisis e que foi recoñecido como unha autoridade non somente en Italia, é dicir, en Alemania e en gran parte de América, sobre todo central e do sur, que Norberto Bobbio, e el sempre poñía
o sea, non vou a falar de todo o que ele falou, pero sí decirnos que a democracia ten que estar caracterizada pola transparencia. Non pode haber poderes invisíveis, é decir, el, en Italia fundamentalmente se refiren a mafia, ao doppio stato, pero non somente a isto, é decir, ao exército, á iglesia, aos servicios secretos, a prensa comprada, e, polo tanto, un non ás persistentes oligarquías, un non ao mercantilismo. E aquí non houbo ruptura. Van a ser as cortes legislativas as que usurpen a función das cortes constituintes. E vai haber eleccións en 1977 con partidos que dificilmente poden competir por non estar legalizados. E era o caso da Unión do Pobo Galego, da UPG e da Asamblea Nacional Popular Galega. Estaban ilegalizados e conformouse unha coalición electoral que foi o BNPA, o Bloque Nacional Popular Galego. Os que van a conducir o proceso de transición son, en realidad, herdeiros do legado franquista, cos mesmos poderes e con similares objetivos. Os sectores políticos do 36, os que pretenderon abrir un proceso constituinte e en donde o povo definise a forma do Estado, perden a súa opción. As forzas políticas galegas van a loitar polo recoñecimento dos dereitos nacionales e únense en 1975, crean o Consello de Forzas Políticas Galegas, no que interveñen a UPG, PSG, PGSD, Partido Carlista, que eran pouquiños, pero bueno, e MCG. Bueno, estes dous eran totalmente partidarios en ese momento por demócratas. A súa proposta van a ser o que se crea en 1976 as bases constitucionais para un pacto federal en un goberno provisorio. E entonces, e que estuvemos falando mediodía de isto, e dicía, onde están as bases? As bases están... Bueno, pois era autonomía frente a soberanismo. A alternativa de Suárez, é dicir, a UCD mantivo intacto... Foi xa voz. E o aparato administrativo do franquismo. Bueno, hoxe ainda estamos sufrindo gran parte de todo este, de toda esta herencia, non? E o 23F, é dicir, a cuartelada, remata a transición. E se consagra así unha monarquía e o bipartidismo. Unha monarquía que no artigo 56 da Constitución fala de inviolabilidade, de inmunidade, e todos vemos a onde conduce esa caracterización da monarquía, non? Como mínimo a unha corruptela dentro do principio. Bueno, e o artigo 56, se seguimos a Constitución, non podería ser Sofía, ten que ser o herdeiro e Froilán, non nos gusta, pero é Froilán. Bueno, pois esta sería a Constitución. Entón, as bases constitucionais pretenderon, desde a admisión de unha estrutura plurinacional do Estado, de falar de unha federación, algúns afirman que é máis unha confederación por tantas competencias que tiña esa opción. E en esta etapa provisoria, non? Porque sería para constituir despois o goberno elexido polos povos, según as bases constitucionais, o goberno galego tería competencia exclusiva en todas as materias, excepto nas forzas armadas de carácter militar, na representación exterior, na política arancelaria e monetaria e na coordinación entre os distintos povos que conformaran esa federación ou confederación, así como no réximen xurídico de certas materias. Por exemplo, na materia penal, que nunca entendei moi ben, pero na materia penal. En ningún papel hexemónico tería ninguna de estas nacións que integraran a federación
e non se permitiría a merma de facultades do autogoverno sin o libre consentimento dos representantes lexítimos do povo galego neste caso, non? Desde esta perspectiva, para o Bloque Nacional Popular Galego, a situación de Galiza, ademais en todo ese contexto de loitas anticoloniais, o problema de Galicia, polo tanto, non era de un centralismo ou de unha descentralización administrativa, sino un problema de sometimento, dependencia e situación colonial no ámbito económico, político e cultural. E é así como ese estatuto que se aproba desde a Constitución, desde o título 8º e dos artigos 148 e 149, o estatuto tuvo unha votación absolutamente ridícula. Foi un 20,80% de voto afirmativo, con unha abstención de casi o 70% da poboación galega, non? Bueno, pois este estatuto é do que vivimos, porque desde logo o PP nunca quixo pedir transferencias ni ampliálas, por lo tanto utilizalo, como se utilizou no País Vasco, como se utilizou en Cataluña, porque eles tiñan unha forte presencia popular e arraigado no país os seus dereitos nacionais. Non era o caso de Galicia, que é un pobo sometido secularmente, e puxidío, é dicir, emigrante e demais. Pero hoxe, por exemplo, diante da situación que estamos vivindo e, por exemplo, dos problemas que vivimos no mar, que eu, sendo de Coruña e de familia mariñeira, aféctame moitísimo todo isto. É dicir, hoxe as competencias do litoral galego están en mans de Madrid, como está, como define o estatuto, e únicamente ten competencias sobre portos deportivos, non sobre a economía, nin sobre a actividade pesqueira, todo o que produce os nosos portos, a nosa pesca e todo o mundo do mar. Despois de 20 anos do Prestige, sigue o corredor da Costa da Morte en vilas como Corcubión, Cee, Corme, Laxe, Sada, é dicir, vilas de unha gran importancia, siguen sin ter un práctico, é dicir, ese posto importantísimo e vital que conduce, que ordena o tráfico marítimo. Un tráfico polo que pasan ao redor de 13.000 buques de mercadoría perigosa e cercano ás costas galegas. Continúa igual. En estes momentos estáse a elaborar o que se chama o Plan de Ordenación do Espacio Marítimo dende o Ministerio de Transición Ecolóxica. Pois, curiosamente, non contempla a pesca como unha actividade prioritaria do mar da Galiza. Non é prioritaria a pesca para nós, se somos todo mar. Bueno, máis problemas sobre isto. A Unión Europea acaba de prohibir a pesca de fondo en 87 caladoiros a partir dos 400 metros de fondura. Esa pesca na que os nosos mariñeiros estuveron secularmente cos irlandeses, que tantos mortos ademais nos costou a Costa da Morte, é dicir, o que somos gran soleiros, non? E tal. Hasta as merluzas do Pincho, creo que nos vamos a poder comelas outra vez, que son con un anzó, inda que vayan alá ao fondo, bueno, pois están prohibidas. Ben, e seguimos, somos productores e ademais exportadores de enerxía limpa. Os nosos ríos están hasta arriba, embalses, e ademais somos productores xa tamén de muíños. Pois ben, pretenden que Galicia asuma a maior parte desta produción tanto desde Madrid como desde a Xunta. Unha producción de enerxía eólica, terrestre ou mariña, cando, por exemplo, a mariña, é dicir, hai investigadoras como Marta García, que é catedrática na Universidade de Coruña, e que coordina, ademais, un grupo de investigación sobre dereito público global como observatorio do litoral galego, que afirman que se desconocen absolutamente as consecuencias da enerxía eólica mariña. Pois aquí nos van a caer todos na punta, en Ortegal e en outro lado, hasta pretenden as rías. Vale.
Bueno, pois ben, nos pensamos que todo isto, que para nós non ten ninguna consecuencia, porque non temos ninguna tarifa eléctrica galega que beneficie as familias, ninguna tarifa eléctrica galega que beneficie a empresas ou a industria que aquí se asente. E vemos que algunas marchan incluso porque é moi cara a electricidade. Bueno, pois isto é, desde o noso punto de vista, un tratamento que está moi próximo a unha explotación colonial interna, ¿no? E, bueno, poderíamos acudir incluso a clásicos, como por exemplo Sarmiento, en donde xa no século XVIII falaba de que de Galicia saían o maior parte dos mariñeiros, xente do mar ou xente da terra, para o exército e para a marina dos Borbóns. E decía, marchan e non saben ni leer, nin escribir, nin facer contas. Regresan sin saber leer, escribir, nin facer contas. Son Juan Matalote e Juan Soldado. Interesa para que todo siga igual, porque o problema de Galicia é de colonización igual que o de América. E nada máis. Moitas grazas, Pilar. Vamos a pechar esta primeira ronda de intervencións con Alberte. Vainos explicar como naceu o seu compromiso co anarquismo, algo que non impediu, según teño entendido, que militaras na UPG, na BNPG, na Federación Anarcocomunista Galega. A súa visión da transición e da democracia, como xa falaba previamente con él, xa vos adianto que é bastante crítica, creo, non, Alberto? Ben, disculpen, como diría Groucho Marx, desde a súa tumba que non me levante, sobre todo porque teño aquí un apuntador. Entón non me vou levantar, como fixestes vos, non? Ben, antes de máis, pois moi agradecido ás organizadoras deste evento e destas xornadas, e despois para min é un privilexio estar con estes dous bultos da cultura, da política, ou todo iso, Vázquez Fouz, que non o coñecía, pero ten algo conmigo que resulta que eu son neto dun masón. Cousas curiosas que acontecen. Un masón que foi, que morreu durante un bombardeo en Barcelona durante a Guerra Civil, porque estaba da zona leal, digamos, e así, bueno, para empezar iso. Despois, a miña idea era contar unha historia. Unha historia que vou centrar na miña familia. E por que na miña familia? Bon, porque a miña familia é unha familia un tanto atípica. E por que atípica? Eu son galego, pero a miña familia non é galega. Meus pais eran aragoneses e coñecéronse en Madrid, e ambos os dous militaron no Movimento Libertario. Eran os dous da CNT. E meu pai, cando se dá a Revolución Social, que queda do lado leal á República, meus pais están en Madrid, claro, ese Madrid sitiado, e que, por outro lado, ten a posibilidade de realizar unha revolución social, non? Unha revolución como nunca se tiña feito, non? Os traballadores toman mandos dos medios de producción e todas esas transformacións, a primeira organización específica anarquista de mulleres, mulleres libres, bueno, sindicatos organizados, etc., etc., etc. Ben, e que acontece con todo isto? Como se traslada todo isto á miña familia? Ben, eu, meus pais, meu pai é detido no Porto de Alicante o 1º de abril de 1939, era miliciano, e intentando embarcar en algúns daqueles barcos que levaban a xente para o exilio. Non o logrou, meteron nun campo de concentración, estuvo en Albatera, en Alicante. Miña nai traballaba en Madrid no SIA, que é a Solidaridade Internacional Antifascista,
que era o especie de socorro vermello dos comunistas, pero no mundo libertario. E escapan, bueno, no, escapan, son presos, meu pai é preso, miña nai vai a visitarlo ao campo de concentración, volven a, al final, meu pai o liberan. Disculpade todo isto, porque ten, vai que ter que ver como, coa miña historia e que a historia dunha familia, como desde unha familia antifascista, como o terror tan interiorizado fai que eu, por exemplo, descoñeza até os 18 ou 20 anos como pensaban meus pais realmente. Eu non o sabía. Eu se son anarquista, grazas a Deus, é porque leín e porque me informei. Pero meus pais, en absoluto, non teñen nada que ver con... O sea, non me influíron en ese aspecto. Tiña, é verdade, algún pequeno indicio, ¿no? Por exemplo, meus pais, cada 23 de setembro, o día da Mercé, non sei se sabedes, eu non o sabía, era un neno con 10 ou 12 anos, por aí, cada 23 de setembro me metían no cárcere da Coruña a visitar os presos políticos dos amigos dos meus pais. Bueno, eu entraba ali hasta que me fartaba e decía, joder, que puto rollo este do cárcere, e quería marchar, que eu era un neno, ¿no? E ao final me liberaban e os outros quedaban ali, a la sombra. Como era este asunto? Miña familia é detida, volvo a posguerra, é detida despois nos anos 40, miña nai con miña irmá, eu teño unha irmá que, por certo, se chama Sempre Viva, que é a Flor Masónica, porque é meu avó paterno que lle pongo o nome, que é algo que, que descubrimos moito máis tarde, porque nos na casa non lle chamábamos Sempre Viva, lle chamábamos Nena. Tamén ten unha historia curiosa, porque despois o nome o ten que mudar e poñen o nome de miña nai, etc. etc. Entón, meus pais son detidos, vos digo, nos anos 40, miña nai e miña irmá pasan a ser encerradas na prisión de Ventas, e despois meu pai acaba conseguindo un traballo na Galiza, chega aos Peares, despois a Ribadeo e na Coruña, e é un xanazo aquí, na Coruña. Vos decía que esta familia, como era esta cousa, este terror interiorizado. Meus pais, fixados, que é difícil trasladar este terror que produce que os pais non lle falen nada aos seus fillos e que pasen desapercibidos. Que meus pais a min sempre me dixeron, cando foi un grande, al verte non te signifiques, porque vas a ir preso e nós non temos medios para sacarte ni nada eso. Ben. Eu estudo na Escola de Náutica da Coruña, fago un mariño mercante e comezo a navegar e por avatares da vida chego a Londres. En Londres voto unha tempada grande e aí na clandestinidade, seguindo un pouco, eu xa me consideraba anarquista, seguindo un pouco a estela dun grupo que había no País Vasco que se chamaba Askatasuna, e que seguían a estela de ETA, decidimos, eu e unha compañera que infelizmente faleceu hai 10 anos, decidimos entrar na UPG, ¿no?, en Londres, cousa rarísima, ¿no? E entramos na clandestinidade, volvemos a Galiza, aquí estamos no aparello de propaganda, central de propaganda, na clandestinidade, sin expresarnos como era o noso pensamento ni nada, e chegamos un pouco por discrepancias. Bueno, eu teño un accidente de tráfico e teño unha especie de queda do cabalo, como
Pablo de Tarso e bueno, e fago un empezo a facer unha crítica a situación como estaba o nacionalismo, o UPG, eu cando entro na UPG non se sabía exactamente que era. Era unha organización radical que mesmo tiña a idea de practicar un enfrentamento armado, e eu aí estaba bastante cómodo. Pero despois eso vai variando, e se fan comunistas, marxistas, leninistas, pensamento Mao Zedong, e eu aí decido marchar, no? E entón xa primeiro fundamos unha federación anarco-comunista galega e despois xa no ano 83 refundamos a CNT e para sempre, no? Esta xa chegou a CNT e xa estamos aí. Entón, como observo eu a situación nos anos 70? Ben, primeiro, eu considero que non hai unha transición, é unha transacción. E despois, realízase unha reforma pactada, e que todas estas cousas van a ter que ver moito que a situación actual, non? Hai unha reforma pactada que é desde o Partido do Goberno, Suárez, pois, e desde as Cortes franquistas, se vota a continuidade, unha especie de continuidade travestida dun régimen fascista. Hai un continuismo por parte dun rei que por certo, instaura unha monarquía juancarlista, que non borbónica, porque sabedes que se salta seu pai non estaba conforme, ele se salta o chollo e instaura unha monarquía diferente. Fixadevos como é este asunto de como non se transformou en absoluto, porque eu son detido, torturado e encarcerado no ano 76. E por quen? Pola Brigada Político-Social, a mesma Brigada Político-Social do réximen franquista. O sea, despois teño a sorte de que a reforma pactada esta Suárez acaba facendo unha lei de amnistía. Esa lei de amnistía, bueno, pues eu logro safar, me ceiban a la puta calle e guai, ¿no? Despois, non se cuestiona o da monarquía ou república. Estáse sabendo agora que, por exemplo, os inquéritos feitos desde os anos 70 sempre dan gañadora a república. No entanto, aquí nunca nos deron a posibilidade de votar tal cousa. Iso que eu tamén teño que decir que tampouco a república é un réxime que a mí me gustaría. Prefiro unha república que unha monarquía, pero eu teño que decir, como cenetista que son, que durante a república o movimento libertario sufría unha represión brutal. Lembrado o episodio de Casas Viejas, e si bueno, xa vou acabando, e si me despistei, e bueno, e se a CNT dá permiso aos seus afiliados e afiliadas para votar no a Frente Popular no ano 36, é porque había un mogollón de presos nos cárceres e, por tanto, era imprescindible esa cousa. Como está a situación nos anos 70, a morte de Franco? Ben, a morte de Franco, primeiro, non existen aquelas, ou prácticamente non existen aqueles sindicatos que foran tan fortes como a UGT e a CNT. Esos prácticamente non existen.
A oposición está vertebrada ao redor do Partido Comunista e aí quero parar un momento para decir que o Partido Comunista, que era o partido con máis forza que tiña as comisións obreras fora do ámbito, na ilegalidade, pero tamén tiña as comisións obreras no sindicato vertical. Por tanto, estaba nunha situación de privilexio para ter a capacidade de levar a reforma a algo que se parecera máis a unha transformación social, ¿no? Pero non o fai, admite a bandeira monárquica e admite e despois vai admitir as eleccións sindicais que desde o noso punto de vista como cenetista que son nos parece que é unha trampa porque eleva ao mundo do traballo o sistema electoral e fai uns sindicatos dependentes sempre das cuotas dependentes do Estado e por tanto se cuestiona moi moito a independencia do sindicato que para min é fundamental. Despois a CNT legalízase no ano 1977 e en principio ten un aluvión de xente metida nos sindicatos, pero os servizos de seguranza do Estado non podían permitir iso porque en palabras de Martín Villa decía non me preocupa ETA, quienes de verdad me preocupan son la CNT e el Movimiento Libertario. Aí hai unha serie de episodios que o caso escala, diversas excepcións e bueno, así andamos. E como que veredicto lle dou eu esta situación na que estamos? Como se decía, non hai tantos anos, chamanlle democracia e non o é. O é. E eu considero que efectivamente aquí ten moitos problemas esta democracia para ser unha democracia real. Hai unha lei de partidos que casi invalidou as organizacións vascas e tantas outras. Hai unha lei mordaza, hai unha reforma laboral absolutamente impresentable. Hai tantas e tantas cousas que me fan a mí pensar que isto non é, digamos, unha democracia como debía ser. E que veredicto establezo eu? Bueno, pues a mí me parece que é unha partitocracia. O sea, hai dous partidos, hai máis, ¿no? Pero a posibilidade real de dous partidos que se van alternando no poder, que, desde o meu punto de vista, moitas veces son dúas caras da mesma moeda, porque un fai unha reforma laboral, outro di que non tanto, un di a lei mordaza, cando veñen os outros, resulta que tampouco a eliminan. E así sucesivamente. A memoria histórica tamén. Primeiro hai unha memoria histórica, despois ven o tío Paco Carrebaixas, etc. Entón, bueno, e ata aquí non falo máis. Moito obrigado. Bueno, pois, antes de abrir unha quenda de intervención vosa, se queréis facer alguna pregunta, eu quería deslizar un par de asuntos aos nosos convidados para ver que pensan e que poda debatir un pouco entre eles. O primeiro que me gustaría preguntarvos é se, bueno, moitas cosas xa estaría dicindo nas vosas intervencións, ¿no? Pero se considerades que as ideas que vos representades, hoxe aquí, durante a vosa vida tamén, ¿no? Tiveron o debido respaldo democrático cando acabou a dictadura ou se siguen neste momento actual tendo a mala fama da que falaba José da masonería ou Pilar, que decías, por exemplo, os problemas que tivera o nacionalismo galego para presentarse nas eleccións, non? Dicir, de verdad, chegou a democracia, respiráchedes un pouco ou non? Queres falar tú? Non, eu digo unha cosa tan corriente
que la famosa conspiración judeo-masónica ha penetrado profundamente en las capas sociales españolas y todavía hay todos los prejuicios que hay contra la masonería, como ya decía en mi intervención. Nuestro nacimiento no fue bueno. La Constitución marca claramente la libertad de asociación. Y eso no fue reconocido por el Ministerio del Interior, por el señor Martín Villa de entonces, y tuvo que ser las autoridades judiciales, nada menos que la Audiencia Nacional, ratificada después por una sentencia del Tribunal Supremo. Nosotros no podemos estar satisfechos, después de haber sufrido durante la dictadura, que en el pleno periodo de la democracia, y ya estamos hablando de la década no del... De 1980, ya no es tanto, que el Gran Oriente presenta la legalización del Ministerio de Interior. Y que ya habían pasado varios años y que no se le reconoce, y aún todavía hoy la sociedad española, insisto, tiene bastantes prejuicios. Nosotros somos una comunidad de hombres, de mujeres, de hombres y mujeres, dependiendo en cada logia lo que quieran admitir como miembros, que lo único que tratamos es de perfeccionar nuestro aspecto personal, mejorando a través del individuo, tratando de mejorar también la sociedad. ¿Que hay masones muy pudientes? Los hay. ¿Que hay ilustres masones en los campos, como decía, de la ciencia, del arte, de la filosofía, de la medicina, de la milicia? También. Pero, como es también en mi caso, a mí la masonería no me llegó para ser diputado en el Congreso español durante dos legislaturas o dos legislaturas en el Parlamento Europeo. Yo ingresé en la masonería, terminé mis mandatos en 1994 y ingresé aproximadamente en 1998. Y después yo he sido masón después de haber sido diputado. Y hay gente que cree que va a encontrar en la masonería lo que no hay. Es decir, acceder a canales de poder, de influencia, de trascendencia, de relevancia social. Eso no existe. Como también hay gente que piensa que dentro de la masonería está toda cuanta basura ideológica, social, cultural, etcétera, y que nosotros practicamos todo tipo de ritos y de servir. Quizá en estos años, ahora un poco más, no hemos sabido tampoco transmitir hacia afuera lo que en la realidad somos. Y eso es lo que hoy, sinceramente, y a lo mejor con un par de gotas de emoción, he tratado de transmitir. Somos seres normales, como cualquiera de los que están ahí, ustedes, para acá, mirando hacia mí, o yo mirando hacia ustedes. Únicamente que hemos sentido inquietudes. Hablaba del abuelo como masón. Mi abuelo también fue masón. Y en mi casa, donde yo vivía, había un montón de cosas, de signos, de escarapelas, de muchas cosas. Que bueno, yo conviví con ellos años y años. Y solo, y cuando entré en la masonería, supe lo que aquello significaba. Por lo tanto, deduje que mi abuelo debía de ser masón. Pregunté a los masones entonces de Nueva York, en la logia universal donde él militaba, y efectivamente buscaron en los registros y encontraron el nombre de mi abuelo. Con lo cual, bueno, yo ya estaba dentro y realmente continuaba una tradición familiar. Lo que nos queda por delante, a mí ya poco. En el otoño climático que estamos viviendo es mi otoño vital también. Por lo tanto, son años más de declive que de otra cosa, pero aún así, y mientras conserve la capacidad intelectual que pueda tener con todos los límites, pues trataré de seguir dando ese mensaje. Pilar, por ejemplo. A ver, yo pienso que no hubo ruptura, no hubo un proceso constituinte real. Por lo tanto, as nacións do Estado non tuveron a capacidade de ser soberanas para elexir a forma do Estado, porque a forma do Estado non ten por que ser unha monarquía, non ten por que ter esa defensa da unidade ultramontana, da unidade de unha patria que non é unha, e, polo tanto, que non se cumpliron, digamos que, as expectativas que podía haber en unha etapa diferente pola morte de Franco, porque desgraciadamente morreu na cama, e polo tanto que o plurinacionalismo sigue pendente a soberanía para elexir que tipo de Estado queremos,
incluso aqueles que queiran ser independentes, porque non, porque hoxe desde a Unión Europea, claro, falar da independencia é unha cousa bastante utópica porque naide é independente, pero sí que se pode regulamentar unha serie de posibilidades económicas, culturales e políticas que permitan o desenvolvimento dos povos con liberdade, non? E, dende logo, contando ca realidade auténtica de cada un deses países, porque o de Galicia é sangrante. Somos sempre extraídos dende fora sin ningún tipo de beneficio. Si entramos na Unión Europea, resulta que Vigo, por exemplo, que era unha cidade que tiña a súa ría totalmente integrada desde o mar, desde a pesquería, as conservas, a construción naval, de barcos pequenos, de barcos medios, de buques grandes, está destruída. Si vamos a Ferrol, outra destrucción. Non é victimismo, é ser realista do que está sucedendo aquí. A Unión Europea, a xente do campo, eu xa sempre falo de xente do mar, pero a xente do campo resulta que o leite, outra desgracia. A carne, temos unhos montes inzados de eucaliptos por unhas empresas que son donas de Galicia, non? Non as empresas, senón as portas xiratorias, esta economía ou estas, digamos, forzas económicas que realmente controlan o país. É un país tan rico como este, que ten 3 millóns de persoas, e ten 1 millón por aí paseante, emigrante, hoxe preparados, en outro tempo matalotes, pero si temos mar, si temos campos, si temos montes, si temos enerxía eléctrica, si temos hasta minerais, e non somos capaces de manter a nosa xente, pois algo pasa, non? Algo pasa. Por lo tanto, desde o punto de vista de un nacionalista galego, de unha nacionalista galego, isto está en unha situación de emerxencia. No caso de Galicia, unha situación de emerxencia. E, polo tanto, a chamada democracia non cumpriu ni mínimamente as expectativas de un cambio de réxime. Está todo pendente. Alberte, a túa intervención, máis ou menos, xa falabas precisamente deste ángulo, non? Eu realmente, claro, cuestiónome de tal forma o sistema parlamentario, non? Que existe este tipo de democracia que, bueno, eu simplemente non participo, para min a organización ten que ser máis desde a base, de outra forma, con a democracia directa, non sei, dunha forma autogestionada, non sei, e, por tanto, este marco me parece un engaño, e como tal engaño, eu non participo en ese marco, non? Simplemente, non... Sí. Yo ahora me voy a quitar el traje negro, me voy a poner un jersey y la chaqueta de pana. Es decir, voy a volver a mi época política. No estoy muy de acuerdo con algunas de las palabras que se han dicho. Primero, la transición no era una cosa de acá para allá. Segundo, la Constitución menos. La disposición transitoria segunda de nuestra Constitución permitía a Euskadi, Cataluña y Galicia, que habían celebrado ya o sus referéndums o habían tenido sus estatutos de autonomía, acceder libremente a la mayor parte de las competencias establecidas en el título octavo de la Constitución. El título octavo de la Constitución era algo absolutamente innovador, escrito negro sobre blanco, que nadie podía saber lo que de allí podía salir. Afortunadamente, con muchos defectos, con grandes problemas, con muchas dificultades, la cuestión más o menos ha ido saliendo adelante. Y de un Estado jacobino centralista tenemos un Estado por lo menos descentralizado, cuando no un Estado cuasi federal, en todo caso autonomista. Yo fui redactor del anteproyecto del Estatuto de los 16, anteproyecto del Estatuto. Fui el portavoz parlamentario de la Asamblea de Parlamentarios que llevó a la Asamblea Mixta de la Comisión Constitucional y de los parlamentarios de cada nacionalidad o región la discusión de los estatutos. Y fui finalmente a la Comisión Constitucional, uno de los que aprobaron y sufrieron todo lo que pasó con el dichoso Estatuto Gallego. La derecha nunca aceptó la autonomía y fueron
precisamente también las concesiones de las fuerzas nacionalistas, aquí el PNV, Convergencia entonces en Cataluña, y el propio Partido Socialista y el Partido Comunista, los que de verdad forzaron a que en España hubiera una transformación profunda, diferente como no ha habido en nuestra historia. Nosotros tenemos una idea absolutamente utópica, y yo participo en parte de ella, de lo que fue la República y de lo que se consiguió. La República fue muy buena en muchos aspectos, por ejemplo, la educación pública, la reforma agraria, la necesidad de dar trabajo, la fortaleza de los sindicatos. Pero también tuvo muchos y grandes errores que después no hemos asimilado, o todavía hoy no hemos asimilado. La monarquía en aquel momento no era la base fundamental y todas las fuerzas políticas más o menos estaban de acuerdo. Recuerdo que Santiago Carrillo en su congreso llevó la bandera de España, la puso allí y dijo, esto es lo que hay. Lo que hay después de los asesinatos de los laboralistas de Atocha. Ellos hicieron uno de los grandes sacrificios de la transición, todavía hoy, a mi modo de ver, no demasiado reconocida. Y los socialistas igual. Claro que nos dejamos cosas en el camino. Claro que tuvimos que aceptar que aquellos tres poderes que entonces parecían los más importantes, la Iglesia, la milicia, la finanza, pues eran otra España diferente. Algunos que todavía no habían nacido pueden permitirse el lujo de extender un velo, una niebla, sobre aquel relato y construir otro relato. Pero entonces fue una concesión pensando en el futuro de un país y tratando de sobrepasar periodos históricos sangrantes de nuestra convivencia. Quizás se cometieron y todavía quedan, como yo he dicho, algunos errores. Aquella ley de la amnistía, pensada con la mejor voluntad y pedida por las fuerzas de la izquierda, terminó siendo un blindaje a la derecha franquista y, como sabéis muy bien, a Willy el Niño, el policía torturador, y eso no se le pudo siquiera juzgar precisamente basado en esa amnistía. Pero, discúlpame, pero ¿no te parece que a situación actual a que temos e que a transición foi desa forma porque non había unha forza suficiente como para tirar un pouco máis da manta e cuestionarnos a monarquía, cuestionarnos toda unha serie de cousas? Porque eu lembro unha cousa, mira, por exemplo, o PSOE, eu, digamos, na época de Franco, eu non cheguei a coñecer a ninguén do PSOE. Todos tenemos limitaciones. No, estaba no exilio, en Casa de Cristo, en Toulouse. No. Aquí, o que gente con, decir, gente como Miguel Boyer, que parece espera, en Colmo, era Partido Comunista. Estuvo en la cárcel. Espera. Era único que había. Déjame falar. Discúlpame. Eu, por exemplo, non coñezo a ninguén. O que sei coñecín foi do Partido Socialista Popular de Terno Galván. Aí sei que coñecín militantes. Da UGT, en toda antes da morte de Franco, eu non vin un puto cartaz da UGT. Tampouco vin da CNT, é certo. Quen tiña forza? Había o Partido Comunista e as Comisiones Obreras. E esos se baixaron os calzóns totalmente e admitiron todo. O resto dos partidos foron borrados do mapa. Aquí, únicamente na Galiza, aí hai que romper unha lanza a favor do PX e de Anne PX e do Bloque Nacional Popular Galego, que levaron aquel Consello das Forzas Democráticas e non sei que, non me lembro como se chamaba, e que se dicía Estatuto Nunca Máis, bases constitucionais, que se crearon unhas bases diferentes. Pero o resto nada. E por que non se fixo nada? Porque non había posibilidades. A lei da amnistía costou moito sudor e lágrimas conseguir esa amnistía. E, sobre todo, gracias aos vascos. Os vascos tiñan clarísimo ese asunto. E, ao final, sacaron presos primeiro, despois outros presos, e, ao final, sacaron os presos que tiñan delitos de sangue. Porque foi unha loita tremenda. Pilar, que non interveu agora neste último debate, moi rapidinho, porque queremos dar paso a unha pregunta que nos detemos. Sí. No, eu estou moi de acordo co que di Álex. Efectivamente, no franquismo, o partido real que hubo a nivel de masas popular foi o Partido Comunista. O Partido Comunista incluso foi quen nos apoyou
e quen fixemos frente en algún momento con él, por exemplo en Madrid, aos nacionalistas, e incluso aquí hasta que hubo un momento en que había que ir delimitando os campos e os espazos. Pero era o Partido Comunista efectivamente o que había, e cando foi integrado con ese cambio que viña determinado polas potencias estranxeiras, non precisamente polos movimentos reales e populares que había dentro do Estado, porque senón había que atender a eso que chamou a Constitución nacionalidades, que nunca lles fixeron, como dicieron aí, puto caso, non? É dicir, nacionalidades, tens que explicar en cada lugar polo que pasas que é unha nacionalidade, unha nación sin Estado, vale, pero unha nación. E entonces empezamos con el rollo del nacionalismo. Nacionalismo daqui, nacionalismo dalá, porque non hai nin educación, nin cultura política, nin interés en facer a xente educada para que poida, de unha maneira soberana, elexir algo. Entonces, isto é unha carencia xa que leva moitos anos e que a educación e a formación é fundamental. Entón, E a OTAN. Disculpad, que nos estamos indo moito de tempo. Se alguén quere intervir, algunha pregunta, moi rapidamente, porque temos escasamente un par de minutiños. Sobre todo polo streaming, mellor o micrófono. Bueno, esta mesa de debate é super interesante, será debate, como estamos escoitando, pero eu cambiaré un pouco a pregunta desta mesa redonda. O faría en presente, non en pasado. Vos falaxe desde se foi plural a democracia ou foi plural o proceso de transición. É máis do que estades a falar, non? Eu me fago a pregunta. É plural a democracia na que vivimos? E eu vos vou a decir o que eu penso. Eu penso que a democracia non é plural e por eso non é democracia, como dicía Alberto, polo menos non é unha democracia madura, porque pon moitas limitacións as persoas que habitamos neste Estado chamado España. Estamos vivindo un sistema que non respeta as identidades nacionais, non respeta as culturas que se dan no Estado, nin as linguas, nin outras moitas cousas. Eso xa é que non é plural, porque se fora plural, poderíanos gustar ou non o que pensa o de ao lado, pero teríamos que respetar. Eu creo que neste Estado está adoecendo o respeto polo contrario, polo alleo. Ademais, collendo o que decía o compañeiro, a transición foi fallanos. Ahora hai xente que non naceu na época da transición, hai xente nova con ideas novas. Esta democracia non lles está abrindo as portas para que se modifiquen cousas que nun momento determinado polas circunstancias que foran se decidiron. Foi unha transición tan pechada que non está deixando, non deixa que as novas xeracións estén participando na vida democrática do seu Estado, ou no caso de Galicia, do seu país. Non está dando esa oportunidade. Polo tanto, nin é plural, nin é tolerante. Desde o meu punto de vista. Sí, señora. Muy bien. Una cosita. Una pequeñísima puntualización, muy pequeña. Bueno, dos, mejor dicho. La primera... Hay palabras... La primera era que si había socialistas, había que buscarlos en la cárcel, porque allí estaban Ramón Rubial, allí estaba Miguel Boyer, allí estaba Mújica. Luego, nunca ha habido en toda la historia de la democracia española tanta pluralidad de partidos políticos como hoy hay en el Congreso de los Diputados. Señal de que esa pluralidad existe. El bipartidismo, quizá, no lo sé, puede ser historia. Pero hoy no hay tantos partidos como ha habido, no, pero mejor dicho, hoy hay tantos partidos como no ha habido en toda la historia de Morales. Segundo, la historia no se puede coger a trozos. La historia hay que saber de dónde procede y cómo ha ido evolucionando. Y estamos hablando de los años después de la muerte de Franco. El Consejo del Reino designa a Adolfo Suárez como presidente para llevar la transición.
Había que ver cuál era el ambiente en aquel momento. Y se hace un referéndum en 1976, diciembre del 76, de la ley para la reforma política, que da lugar a las elecciones del año 77, que se transforman en constituyentes porque la izquierda fuerza a que aquello tiene que salir una constitución que ampare los derechos de todos los españoles, incluidas las nacionalidades y las regiones. Es decir, que el camino que llevábamos era otro completamente distinto al que es ese. Hoy hay libertad, hay democracia, si no, no estaríamos aquí, y menos aún con este lema. Vamos a dar paso a última intervención, que tenía pedida palabra para llegar por ahí atrás. Tenemos que rematar. Hola, bueno, quería un poco comentar, quizás más, una pregunta un poco para los tres, quizás más que sobre la palabra plural, me pregunto sobre democracia, ¿no? Porque España, en cierta forma, es un protectorado americano, y América, Estados Unidos, en todos sus protectorados, falo de Alemania, falo de Francia, fixe una cosa relativa que é a Constitución, que é a ausencia de separación de poderes. ¿No? De feito, actualmente podemos observar como Ejecutivo legisla a golpe de decreto-lei e ao mesmo tempo podemos ver tamén como o que o Poder Judicial non ten absolutamente ninguna clase de independencia, non? Entonces, claro, é un pouco na liña que vos quería facer, preguntar era, creedes que esta situación un pouco de Estado fallido, que si é consecuencia un pouco desto que estades falando últimamente, non? De esa, quizás, esa falta de forza, esa falta de convicción, non? De masa crítica no momento da transición. Eu non sabería como responder a todo iso. Pareceme que tes moita razón no que dis, pero non sei que dicirche realmente. A dependencia é absoluta, claro, é que somos unha especie de Estado fallido, claro. Non tuvemos moitas oportunidades de facelo de outra forma. Fomos derrotados, é que aí o compañero Bofouz decía que hai que saber da historia, que a historia foi que aquí houve un drama tremendo, tremendo, ese drama tremendo que foi de ese golpe militar que se deron, que foi un golpe terrible, que masacrou a todo Cristo e que provocou, aparte de mortes, exilios e terror na poboación. E eso non fomos capaces de darlle unha pequena volta a todo iso, non? Aí falamos na transición que tiñamos poucas forzas, porque que fóramos derrotados, éramos un exército de derrotados, tiñamos convicións, pero éramos poucos, non éramos os suficientes, e quens pensaban que eran os máis aguerridos e os que tiñan máis fortaleza para realizar aquel cambio, non o quixeron facer, por intereses de, eu que sei, de que tipo, ¿no? Intereses espúreos, pero realmente non foi o PC o gran, para mí, o gran responsable da situación na que estamos, e despois todos os demais, claro. Despois ven o PSOE non existía en aquel momento. O PSOE foi montado moito despois de un pequeno golpe de Estado en Xurens contra o Partido Socialista Histórico, que ese sí que existía. E viñeron estos modernos chicos de Sevilla e montaron un tinglado con pasta alemana e todo iso. Montaron ese tingladito, sacaron unha... etcétera, etcétera. E nos engañaron vilmente, porque aquí haberá xente que se lembre aquela cousa de entrada, OTAN no, de entrada. E despois fixeron unha puta campaña para que se saíra OTAN sí. Porque non somos un Estado soberano, porque tiñamos que entrar sí ou sí nas pautas da OTAN, e así o conseguiron, e o conseguiron os do PSOE, o sea, fundamentalmente os do PSOE. Bueno, Alberto, e o resto, é así. Sinto moito ter que cortarte, pero no, se nos acaba o tempo, temos que dar tempo para que se prepare a seguinte, vale, a seguinte charla. Sí. Grazas aos tres, José, Pilar e Alberto.